opcional ven a incluir o seguinte comentario respecto da previsibilidade ou da previsión de que determinados investimentos que estaban incluídos nos orzamentos non se deben executar e, por tanto, isto evite o problema que tiñamos ou parte do problema que tiñamos con relación ao cumprimento das reglas de gasto. De calquera maneira, e salvado sea a cuestión dos orzamentos programados e non executados, o BNG, como dixen, vai votar a favor desta proposta. ¿Por el Partido Popular? Bien, nosotros también vamos a votar a favor de la misma porque entendemos que hay que solventar los problemas que dicha instalación tiene. Pero también coincidimos con las puntualizaciones del portavoz del Partido Socialista. Creemos que estas cosas, cuando sobre todo están en las circunstancias en las que están, debían estar más matizadas, porque a veces el comentar las cosas es una enriquecedora, porque realmente ustedes han cambiado de postura en varias ocasiones. Primero se hablaba de cambiar la cubierta, cambiarla y lavarla, después me supongo que será por distintos estudios o por distintas circunstancias han ido cambiando de criterios, y lo que quizás era más la actuación más importante en el polideportivo para salvaguardarlo durante muchos años, que era cambiar la cubierta, pues oye, aparte estamos en un tema de reformarla aprovechando la instalación. Entiendo o quiero entender que los técnicos que lo han visto pues lo han acreditado así, pero bueno, creo que también debía ser importante un tema en obras de esta envergadura, ya que al final no nos hemos reunido nunca para hablar de aquello que se prometió en un momento dado, que era que íbamos a gastar el remanente, por lo menos las distintas actuaciones que tienen un importe y una envergadura de esta cuantía, creo que debían de hablarse o consensuarse de otra manera entre las distintas opciones que representan la corporación. Ben, se me permiten de novo, e antes de pasar a palabra ao portavoz, que informará moito mellor que eu das cuestións económicas, que para iso o Concello de Facenda, sobre o proxecto, a mí me sorprende un pouco que, porque, se vou dicir unha cousa, o proxecto cambiou en varias ocasións porque vostede e o señor Suso Díaz dixeron na comisión de seguimento. Tivemos en conta todas as observacións cantas se fixeron. Hubo cambios desde o principio moitísimos. Primeiro porque intentamos elevar para que dé a cabida ao voleibol, o dixemos. Pero eso era cando se pensaba que íbamos a cambiar toda a coberta. Nese caso, entón, elevarla, pois era un gasto ridículo en comparación. Se non se cambia toda a coberta, facer esa elevación era unha locura. Sustituir todo para volver a poner o mismo e elevalo era un gasto enorme para tan pouca mellora. Entendemos entonces os cambios. E todo eso foi falado e vostedes fixeron observacións na comisión de seguimento que nos agradecemos sinceramente e atendemos. E foron despois sempre comentados co técnico. E vostedes, señor Teresa, o fixo en outras ocasións, o cual tamén lle agradezco públicamente. Cando foi a obra do campo de Alta, recordo unha observación aquela das columnas, que finalmente non se foi levar a cabo, pero porque os técnicos foron, pero nós lle transmitimos que estuvo ali o técnico para escoitala, e, bueno, ao final valoramos que era mellor non facer e tal, pero sempre se atenden as súas, calquer comentario, por que lle parece que non, eu despois, na reunión de dútas, lado ao técnico que fai o proxecto. Por iso quero agradecerles aquí a súa participación e o que achegaron para que a obra fora o mellor posible. Con esta obra non vamos a ter a seguridade de que non teña problemas ao 100%, evidentemente, porque non se vai sustituir o 100% da coberta. Facendo, non sei se tamén se conseguiu, porque sempre pode haber calquer tipo de fallo durante a obra. Pero non seguimos os consellos técnicos. Eu non son quen para decir se debe levar un canalón deste tipo, se o que é mellor é sustituir o doble peito ou o que sexa. Nos seguimos as recomendacións técnicas con todas as observacións que non somos capaces de facerlle, as recomendacións, etc. Incluso recordo que os baños accesibles casi os subiramos entre a concelleira e eu e non o técnico, pero non son empeño que se fixeran accesibles, pois fixo que se me llevaba o proxecto nese sentido. Nada máis, simplemente creo que están equivocados e pensan que o que din nas comisións de seguimento non vai a ningún lado, porque si vai, sempre vai, e sempre eu lle trasado, ainda que non este de acordo, lle digo, mira, dixeron isto, e ele me dirá, e o técnico me dirá, pois, teñes razón ou non teñes razón, pero sempre se fai. Tenga a palabra agora, portavoz, por favor. No, solamente engadir un comentario que facía o voceiro do BNG, que si é certo que hai unhas obras que non van a ser executadas ao final do ano, como, por exemplo, pois o investimento na reposición da mellora enerxética de todo o Concello, pero porque están en período de licitación, eso como módulo coberto de atletismo, que tamén pois vais a facer, pois, e do pos 18 non se vai executar
con seguridade antes do 31 de decembro, pero sí se vai executar dentro dos plazos que corresponden. Por lo tanto, non vai haber ninguna obra que non se execute e, en cambio, sí podemos falar de que hai estabilidade orzamentaria este ano para poder facer frente fácilmente a este gasto. Para Rocío, socialista. Bueno, puntualizar que, bueno, que sí, que é certo que se nos presentou, que falamos o que dixen anteriormente de facer un tellado, pois, o mellor cos canelóns por fora, tal, pero, bueno, nos non despois disas cousas e tampouco, pois, non se nos dá unha argumentación, o técnico, pois, dixo que por esta cuestión ou por esta que é máis aproveitable, que pois que teñen que pois os canelóns levan unha boca un diámetro enorme ou que sei, ou calquera cousa técnica que nós desconocemos, que non somos especialistas na construcción. Pois eu, o sea, sempre me pareceu que o ideal era, en este caso, ao mellor, home, vale a parte da estrutura de ferro, tal, e aproveitase e tal, pero ao mellor non é ao mellor da duración que ao mellor tería un tellado novo coas caídas das aguas, pois ao mellor para fora ou sea, con outra recolleita de pluviais. Simplemente eso, o sea, a ver, es que é certo, na comisión de seguimento, pois, din, estamos en isto, e nós podes dicir, pois, vexo isto, ou que sea, non? Pois, esa columna non tiña que ir aí, que tiña que ir no outro lado, ou bueno, calquera predicción que se poda facer. Pero despois non temos máis, o sea, non se justifica máis eso aí queda, e non hai máis justificación, o sea, non sei como, bueno, sintes que sí, que falas e que dis, pero que ao final que non chega nunca a ningún sitio. É a sensación que teño personal. Sí, incidir de novo na cuestión dos orzamentos, é verdade, que falamos de que non se vai estar pendente o 2018, pos, estar pendente o 2017, e desgraciadamente, se facíamos esa sinalización a respecto do que se planifica ou se pretende planificar o que se executa é porque estamos temerosos de que a pesar da aprobación que parece ser que vai ter este proxecto tampouco verá a luz este ano e posiblemente neste mandato. E a palabra do Partido Popular. Home, nós temos todo o interese de que estas obras que levan preparándose tanto tempo pois vayan vendo a luz todas, como vostedes sabe, houve moitos cambios pois a nivel de licitación das obras, cambios de lei e iso fixo que se ralentizaran todos os procesos. Non pasa aquí, pasa pois en todos os concellos da Redonda de toda Galicia, supoño que de toda España. Evidentemente, paso a paso, todas as licitacións irán salindo adiante e esperamos que nestes meses e ao longo do ano estas obras que están aprobadas, presupostadas nos orzamentos, ademais que tiñan que ir orzamentadas, se vayan realizando, porque son de interese para todos os veciños. Evidentemente, nos atraemos a pleno, as aprobamos, as xestionamos desde o punto de vista político e logo siguen todo o seu proceso administrativo que ten, como saben, pois o seu ritmo, como é evidente, non? Entonces, pois sí, esperamos que esta obra e todas estean, pois, ao longo deste ano realizadas. Esta obra ten unha ventaxa evidente sobre outras que non necesita permiso de costas, nin de Aguas de Galicia, nin de Patrimonio, nin de ninguén, o que, sin duda, facilitará a tramitación. Unha vez que se aprobe, xa está para poder licitar. E, bueno, simplemente decide que este é un proxecto moi complicado. Non é o mismo que encargar un polideportivo de cero, onde lle podes decir, pois, que los gradas aquí, que lo tal, e fan o proxecto, sino que infinidad de variables. Cada reunión que tivemos a concelleira e eu, incluso tamén o concelleiro Miguel Armancos, cando miramos o tema da coberta, que le estivo implicado nas reparacións que se levaron a cabo, o eu solo, sempre se modificaron, con muitísimas modificacións, porque van subindo cousas, porque subes a coberta e ves como está, e con toda seguridade, no desenvolvemento do proxecto vai haber cambios. Porque cando se levante a coberta, pois aparecerán cousas que non podes ver a simple vista, por moito que mires e que levantes, que levantamos as planchas e se ve a estrutura para ver como estaba e todo eso, pero un proxecto de reparación de gran envergadura e difícil. Esperemos que funcione o mellor posible. En todo caso,
agradecer o voto favorable da corporación si que se cumpre. Vamos a ver. Votos a favor. Aprobas entonces por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á promoción de emprego no noso concello. Boa noite a todos e todas. Esta moción foi motivada porque para nós foi unha sorpresa cando empezamos a ver na prensa todos os obradoiros de emprego que se concedían este ano a todos os concellos da contorna, a Rianxo, a Boiro, a Ribeira, a Son, e ver que para o Concello da Pobra non había ningún obradoiro de emprego. A verdade é que nos sentimos así un pouco defraudados porque ao longo deste mandato o BNG leva presentando distintas iniciativas porque considera fundamental a promoción do emprego para asentar poboación, para reverter esta situación de descenso de poboación que vai aumentando cada ano en 100 persoas e para, ademais, diminuir o paro que a finais do 2007 superaba o 15% na Pobra. Ao longo deste mandato, dicía, presentamos distintas iniciativas, algunhas delas aprobadas por unanimidade, como foron, por exemplo, a elaboración dun plan de emprego juvenil, que se aprobou por unanimidade en novembro de 2015, o desenvolvemento do Parque Empresarial Supramunicipal da zona de Moldes, que se aprobou no pleno de abril de 2016, a pesar de ter os votos negativos do Partido Popular, a tramitación e posta en marcha de obradoiros de emprego dirixidos especificamente a menores de 30 anos, que se aprobaron por unanimidade en abril de 2017, que se solicitou ese ano xunto ao Concello de Rianxo, pero que non foi concedido, e outras iniciativas que o BNG leva presentando. Ben, a pesar de que estas iniciativas se aprobaron por unanimidade, como dicía, este ano vemos que non hai obradoiros de emprego, que non se fixo o plan de emprego juvenil e que algunhas das iniciativas que se aprobaron en pleno, iniciativas presentadas polo Goberno Municipal, como era a da Bolsa de Emprego, que se consideraba fundamental, a pesar de que o BNG consideraba que non é este o labor do que debe ser a promoción de emprego no Concello, senón que se debe tratar máis ben de informar e de formar aos veciños e veciñas para poder conseguir traballo. É por iso que nesta moción o que solicitamos é a reprobación do alcalde da Concelleira de Dinamización Económica precisamente por non levar a cabo ninguna iniciativa de promoción de emprego, elaborar o plan de emprego aprobado por unanimidade no pleno de novembro de 2015, participar en todas as convocatorias de programas de cooperación cos concellos para empregabilidade, sexan obradoiros de emprego da Xunta ou sexan plans da Deputación, e habilitar na página web do Concello unha sección con información sobre oferta e demanda de emprego na comarca. Ten a palabra a porta socialista. Eu creo que eso, que o emprego é fundamental, os obradoiros de emprego son fundamentales, pois, bueno, para formar sobre todo a xente nova, bueno, pois para que teñan, que podan desenvolver algunha, bueno, unha profesión ou despois un traballo, non? Eu tamén recordo que, non me acordo en que presuposto, cando se nos dixo que fixéramos propostas para os orzamentos, tamén había presentado en este sentido, me parece que en 2 ocasións tamén algo similar ou igual. Por tanto, vou votar favorable. Por o Goberno, ten a palabra a portavoz. Bueno, pois empecemos falando do dato de paro. Ainda que é certo que é un dato macroeconómico que non ten normalmente que ver coas políticas directas municipais, ainda que sempre supoño que hai certo nivel de influencia, non? Actualmente o paro é de 10,70%, 5 puntos menos do que era a finales do ano pasado, non? Xa que a portavoz, a voceira do BNG, quiso sacar o dato do paro, pois a realidade
porque o dato do paro ahora mismo é do 10,7%. Ademais, hai que decir que no mes de agosto o número de parados menores de 25 anos que estaban inscritos no censo de paro na Pobra era de 14. 14 menores de 25 anos están nos datos do Instituto Galego de Estatística, o cal non quere decir nada. Simplemente que cando se traen datos e se fala do problema do desemprego da Pobra e en calquera concello, está ben que traíamos os datos reais, non? E que non falemos sin poñer realmente os datos objetivos en riba da mesa. Isto non quere decir nada máis que temos un nivel de paro bastante importante, porque é dun 10%, ainda que é dos menores de toda a comarca, con diferencia. Por exemplo, Rianxo está un punto por encima e o número de parados menores de 25 anos penso de 47 neste momento. Son datos que temos que tomar de forma relativa. Non presentamos este ano, certamente non presentamos este ano a solicitude para obradoiros de emprego. Os presentamos todos os anos, non só o ano pasado. O ano anterior tamén o presentamos. Sempre temos un problema, que é un problema precisamente que ten que ver con o número de parados. Normalmente o Axente de Desenvolvemento Local, nos días de dificultades que ten un pouco con o noso, con o número de parados menores dentro deste rango de idade para conseguirlo. Este ano, a nosa idea era presentar o mesmo, pero, o mismo que presentamos o ano pasado, pero non pudo ser. En todo caso, é bastante improbable que non lo dera. Eso non justifica que non poderamos presentar do mesmo xeito que como presentamos o resto dos anos. Non quero decir que non tiveramos que telo presentado, non pasaba nada, era importante, foi algo, polo que sexa, non se fixo. Pero quero deixar claro que os datos de paro ahora mesmo de menores de 25 anos son de 27 persoas anotadas na oficina de desemprego no xente da Pobra. Por outro lado, falar de as competencias que ten o Concello da Pobra e calquera municipio con respecto ao emprego, que é ninguna. Para facer un plan de emprego, para destinar recursos propios para o que é plans de emprego juvenil, é necesario contar con visto bo tanto da Administración do Estado como da Xunta de Galicia, que son os que teñen as competencias. Por lo tanto, a nosa forma de traballar polo emprego foi a través, por exemplo, da creación de servicios municipais. Por exemplo, se aumentaron o número de empregados públicos a través de servicios ou que non se daban con anterioridade ou que se daban de forma pouco importante ou non era un servicio que funcionare como debería. Aumentaronse, por exemplo, o número de logopedas, 2 máis. As técnicas de turismo hai 2 todo ano contratadas. Un técnico de medio ambiente, normalizadora lingüística, aumentouse tanto horario como persoal en limpeza de edificios públicos. Deuse traballo a través dos servicios que se crean públicos a monitores de tempo libre. En verano traballaban ao redor de 12 persoas. Siguen traballando ahora mismo para o Concello 2 persoas nos madrugadores e máis noutro tipo de actividades que teñen que ver coa conciliación e tamén coa promoción do comercio. Técnico deportivo, que hai a maiores do que había anteriormente. Servicio de psicología. Tratamos de mover bolsas de emprego para que haxa sustitucións aos empregados públicos. Entón, sí estamos estimulando o emprego a través dos servicios públicos, mellorando ou aumentando uns servicios que antes non existían e tratando, ademais, de mellorar a calidade do traballo e dos salarios de todas estas persoas. Por outro lado, un sector importante no noso Concello é o comercio, é a hostelería. Desde distintas perspectivas, distintas iniciativas, tratamos sempre de apoiar o comercio e a hostelería local, tanto directa como indirectamente. Hai subvencións nominativas para asociacións que non existían. Van a salir as subvencións
competitivas que están agora no proceso administrativo para traelos a pleno. Dicir, hai un interese total por mover, por apoiar ao comercio e hostelería no noso concello, porque sabemos que é un sector importantísimo. Utilizamos actividades de LECER para promovelo, como por exemplo foi o tobogán, ahora mismo o servizo de Pequetroula que hai na Praza de Abastos, que se pon aí tamén para apoiar a Praza de Abastos e para incentivar o consumo tanto na praza como no resto do comercio do concello. Puxemos a funcionar con bastante ambición, penso eu, o espazo colaborativo coworking. Agora mesmo están inscritas ali 9 persoas traballando, non van todos os días, van usando os espazos e probablemente pois teremos xa pois problemas pois para na medida que queira contar con ese servicio máis persoas. Non é certo que desde este goberno non se este apoiando o emprego. Non é certo. Podemos facer máis, seguramente. Podemos, seguimos buscando novas iniciativas que realmente axuden a desenvolver os negocios en todos os sentidos. Sabemos todos que non é fácil, porque realmente o problema que temos grave de fondo é un problema de natalidade, porque ni siquiera o saldo migratorio é negativo. A día de hoxe o saldo migratorio é positivo. Entran máis persoas das que salen. 11 persoas máis é o saldo migratorio neste concello a día de hoxe. Entonces, ni siquiera podemos falar dun saldo migratorio negativo. A día de hoxe xa houve outras etapas nas que era. Entonces, cos datos que temos actualmente e sin querer botar bombas, certo, e asumindo todas as melloras que se poden facer e que nós estamos no camiño, traballamos cada día intentando mellorar todos estes aspectos. Consideran vostedes que despois de todo isto, que creo que, pois, de verdade, houve iniciativas importantes e creo que o Concello, a xente da Pobra o sabe, deciden reprobar pois a concelleira de Facenda ou de Desenvolvemento Local e o alcalde da Pobra. Pois, bueno, eso é unha decisión que vostedes toman e, evidentemente, pois, nos asumiremos. Non compartimos, desde logo. Non compartimos. E, en absoluto, nos vamos a sentir mermados, nin vai baixar en absoluto pois o noso optimismo con respecto e o noso satisfacción co traballo realizado, sendo conscientes que queda moito por facer. Pero, se vostedes deciden reprobar todo este traballo, pois é unha decisión que evidentemente tomen con toda a liberdade. O Partido Popular. Bueno, yo creo que después de escucharla, la gente, los trabajadores que están demandando empleo en la Puebla, la gente puede estar muy tranquila y muy segura porque al final va a encontrar trabajo si no es en la vida privada, en la pública. Porque, oye, si ustedes todo lo centran en la administración pública, pues cada uno hace lo que hace. Lo que sí que es cierto es que después de 3 años y medio de gobierno se han planteado iniciativas de mucha índole, en muchos aspectos y al final esto es un ejemplo de lo que ocurre en todas las cosas. No se ha hecho casi nada de lo que se dice que se iba a hacer. No digo que no hayan hecho cosas, porque solo faltaría que algunas cosas no las hubieran hecho. Pero sí creo que es cierto que creo que socialmente el gran problema que tenemos hoy, que es el crecimiento económico y la creación de empleo, pues en el Ayuntamiento de la Puebla no se han hecho ni políticas ni iniciativas que vayan encaminadas a crear empleo, fuera de las que puedan haber hecho ustedes puntualmente como administración propia. Seguro que el comercio está muy contento, pero no hace más que cerrar negocios. La hostelería, pues oye, sabemos lo que hay y realmente no se sienten tan respaldados como usted me dice. El coworking siempre nos dan números de ellos, pero mire, yo creo que lo importante es que realmente ese instrumento, esa herramienta sirva para generar riqueza. No sé si alguien está haciendo un seguimiento, si alguien hace, porque que estén 5 personas trabajando, como usted dice, o 9, de forma esporádica, yo paso por allí. Supongo que como los demás, con cierta frecuencia y siempre lo ves cerrado. Yo no sé si es que están trabajando con la puerta cerrada, que también puede ser, pero bueno, yo creo que al final hay que ser realistas. Y la realidad es que, oiga, independientemente que el índice de paro es el que es, la realidad es que a nivel municipal las políticas activas de empleo, de promoción de empleo, son muy reducidas, por no decir limitadas. Entiendo que
que es una faceta dura, es muy difícil, sobre todo en la época en la que vivimos y en la que hemos vivido antes. Pero bueno, son ustedes los que se han puesto el listón muy alto y son los que han prometido que iban a hacer un montón de cosas, cosas que se han aprobado aquí en el Pleno. Nos han propuesto parte de ellas el BNG y otras formaciones políticas nosotros mismos. Entonces creo que si ustedes se ponen los mismos deberes y se ponen un listón de su oponente, tienen que ser lo suficientemente autoexigentes. Y creo que el apoyo al empleo es algo importante y que no debe reducirse a que hemos generado o cambiado las formas de contratación de la verdad. Eso todo supone que las cosas van evolucionando, van a mejor y habrá que cumplir necesidades que antes no se podían o las circunstancias no permitían. Pero eso no creo que tiene que ser lo que verdad. Sí que creo que hay que reprobarlos porque realmente adolecen de muchas cosas, en muchas facetas. Nosotros eso lo hemos dicho en muchas ocasiones, no está la primera y no sé si será la última. Pero creo que es la realidad. No porque lo plantee el BNG. Sí que nos sorprende incluso que lo plantee el gobierno que hoy son los que ellos mismos se calificaban en su momento como los concejales que sustentaban el equipo de gobierno y ahora, bueno, tiene la libertad, como usted dice, de reprobarlos, como lo tenemos todos, pero es sorprendente porque al final son los que gracias a ellos están ustedes donde están. Y igual que es sorprendente que hace 5 meses, cuando hubo la opción de una moción de censura, y incluso decidiendo de la alcaldía, no quisieron asumir la responsabilidad. Pero oiga, cada uno aquí es libre de hacer las cosas, pero creo que todo el mundo tiene que hacerlas. La realidad es que al final, a nivel de empleo, no se consigue fuera de lo que puntualmente depende directamente de ustedes. El resto creo que no se ha conseguido nada. Creo que si tenemos menos paros gracias a la actividad privada, industrial y de este municipio, que gracias a Dios sigue funcionando, aunque creo que debíamos apoyarla de otra manera para que siga creciendo y siga siendo el referente comarcal, algo que probablemente en poco tiempo perderemos por no tomar iniciativas en ese sentido. Pero es una realidad. Ahora, si queremos los números, eso, unos diremos una cosa, otros otras, pero la realidad es que solo la relación que presenta el BNG de todas las cosas que se aprobaron no es ninguna hecha. Y ustedes han aprobado. Alguna tendrá algún matiz, pero la realidad es que es esa. Nada más. ¿Por BNG? Vale, perdón. Ben, os datos que traio son datos reais, porque decía vostede trae datos reais e non outras cousas, eu traio tamén son datos reais. Se escollín o dato do paro de finais do 2017 é porque o dato do paro de agosto evidentemente non reflicte o que é a realidade, non? Do conxunto do ano, porque o paro en agosto todos sabemos que diminúe moitísimo precisamente porque estamos na época vacacional e por eso escollín o que foi o paro total no ano 2017. Me parece unha cifra máis realista que a cifra do paro en agosto, non foi por outro motivo. En canto a todos eses logros dos que vostede fala, eu, desde logo, que é indiscutible que vostedes cambiaron a maneira de contratar neste Concello, porque antes víamos unha chea de persoas vencelladas ao PP traballando para o Concello e agora vemos unha chea de persoas vencelladas a nos pobra traballando para o Concello. Non lle permito que diga eso. Estou dicindo que ve todo o mundo e o que ve todo o mundo. Pois díganos en que proceso selectivo está amañado para que estén as empresas traballando, porque a ver, que xente eu estou dicindo que non se pode decir calquera cousa no pleno. Non, claro que non. Pero o que digo... Que den nombres. Sí, que den nombres. Non, es que demostre en que proceso selectivo se favoreceu a ninguna persoa pobre para quitar, porque está dicindo en moita, señora non favorecerán a ninguna persoa pobre. Eu dixen que antes víamos a moitas persoas vencelladas ao PP traballando para o Concello e agora vemos moitas persoas vencelladas a los pobres. Pois está equivocada porque non hai moitas persoas traballando para non vou dicir nomes en público porque hai unha cousa que se chama Lei de Protección de Datos. Pero non se preocupe que lle podo pasar un listado en privado cando vostede queira. Claro. Non, de falsos nada. Bueno. É que nos cobran, a parte que non hai ninguén, pero bueno. Bueno, Iso vinculados. Vinculados, non dixen a ninguén. Bueno, vostedes traballan. No, en este contexto exactamente hai que ser moi explícito, señor Casado, e ben o sabe. Penso que o labor Por respeto a persoas que non a nós. Por respeto a persoas que foron a unha bolsa de traballo en igualdade de condicións que os demais, con un grupo de un tribunal alleo totalmente aos políticos, elegido, pois, normalmente, xente... Eso por aí agora, pero bueno, eso cada un...
Sí, sí. Además, donde hai que facer as cousas denunciando. Porque eso é unha falta de respeto a esas persoas. Esto se echaba técnico. Que usted tamén aprobou unha oposición. Sí, desde Eu non logo. vou a cuestionar se usted aprobou ben ou non. Usted foi un Pode proceso cuestionarlo selectivo. cando queira. Claro que foi un proceso selectivo. Pues vale, todos podemos. Pero non foi un proceso selectivo por estar vinculado a ninguna organización política. Ben. Ben, pois como dicía, esta moción, como dixen antes, está motivada polas cousas que foron aprobadas por unanimidade algunhas delas no pleno e que non se fixeron. Non, evidentemente que sí, que houve contratación de persoas, dicía, e evidentemente que se tomaron medidas en canto a contratación desde o eido público, pero que son as medidas de promoción de emprego para facilitar que as persoas consigan polos seus propios medios, con formación, con información, o seu posto de traballo na empresa privada, esas medidas non se tomaron. Só foron medidas aprobadas no pleno e foron medidas que non se tomaron. Insisto, o plan de emprego aprobado por unanimidade non se fixo. Participar nas convocatorias de programas de cooperación non se fixo. E hai unha cousa que é moi sinxela, por exemplo, se quero saber as ofertas de traballo, a oferta e a demanda de traballo que hai nesta comarca, voume á páxina do Concello de Porto do Son e ali encontro todo, incluso as ofertas de traballo da Pobra. Sin embargo, na páxina web do Concello non hai absolutamente nada relacionado co emprego ou coa promoción de emprego. No apartado de emprego, o único que aparece é unha declaración de cale o obxectivo ou cale a misión da promoción de, como se chama este, sí, de desenvolvemento local. Cales son os obxectivos e que é o que fai nese apartado. Pero non hai nada máis. E iso son cuestións moi sinxelas e que poden axudar a xente e que non costa traballo facer. Por lo tanto, é unha medida que nos parece bastante oportuno solicitar. Ten a palabra a vocila socialista. Ten a palabra o portavoz do goberno. Bueno, con respecto ao xente de desenvolvemento local, de feito ten encargado esa labor e tuvo outras prioridades e pode preguntarle a usted, pois, cando termino que ten que terminar, pois poñerá eso tamén actualizado na web, de feito está facendo un blog. Entonces, que vai vinculado á web, e non é de agora, o que pasa que todo leva o seu tempo e iso é un traballo administrativo, non é un traballo político, e aquí, pois, é o único que lle podo responder. Eso con respecto á bolsa. Ademais, o Axente de Desenvolvemento Local recibe continuamente a persoas que lle van preguntando sobre demandas de emprego e orienta a esas persoas debidamente. Con respecto que xa non sei que máis responderlle. Con respecto ao que decía do persoal de Concello, o que se fixeron foi novos servizos que non existían. Novos servicios para, evidentemente, son servicios que benefician a vida das persoas e que, por outro lado, pois supoñen novos postos de traballo, que, como vostede sabe, estou segura que o sabe, sempre se fan a través dunha bolsa de emprego pública en liberdade, pois en igualdade de condicións para todo o mundo, totalmente transparente. E é unha falta de respeto contra as persoas que están traballando, cuestionar a forma en que empezaron a traballar neste Concello. O fixeron en igualdade de condicións e, ganando a plaza, segundo os seus méritos, como calquera outro que vai a un proceso selectivo transparente, que así foi. Poñelo en cuestión é unha falta de respeto a todas esas persoas. Pero, bueno, ás veces a nivel político vale todo, tamén valen estas cousas, porque cando se fala de persoas que son contratadas por debaixo da mesa, son persoas que non siguen procesos selectivos, ou que os procesos selectivos ao mellor se basean en métodos pouco transparentes, como simplemente unha entrevista ou o que sexa, e así é cando cuestionamos ao mellor a falta de transparencia na contratación. Pero a contratación no Concello da Pobra, desde que goberna Nos Pobra, é sempre transparente, e calquera dos políticos que estamos aquí, nin siquiera moitas veces sabemos que engañan as plazas. O cal, bueno, creo que saben moitas persoas. En todo caso, vostedes, claro, son libres para decir o que queiran e faltarle o respeto tamén a que queiran.
Con respecto a políticas en emprego, é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia a que ten as competencias con respecto ao emprego. Evidentemente, a Concello da Pobra non veñen as persoas a buscar emprego, como se viñan hai poucos anos, que non coñezo a unha, a dous, a tres, a moita xente que viña ao despacho da alcaldía a petar a porta para ver se daba un emprego. Vale, porque non se utiliza a política para desde ese punto de vista. Vale, a donde hai que ir a buscar emprego é as empresas ou os servicios públicos ou as administracións públicas teñen que facer ofertas de empleo público pois en igualdade de condicións para todo o mundo. Non son os concelleiros nin os alcaldes os que teñen que chamar as empresas para que dean traballo a un amigo ou chamar aos sergas ou chamar a non sei donde, pois desgraciadamente había moita xente que sentía esa necesidade e de feito ao principio de chegar aquí houve xente que pensaba que era iso que tiña que facer. Viro ao alcalde de turno a ver se conseguía falar con algún empresario para que lle dera traballo. Eso é o que non se debe facer. Iso é o que utilizar a política pois con os obxectivos bastante escuros. Nós podemos decir con tranquilidade que non utilizamos ninguna desas mañas. Vale? E a eso nos referíamos cando decimos que o proceso é totalmente transparente. Que se pode facer máis? Pois seguro que sí. Que se está traballando moito tamén. Que os datos de paro son de setembro, non son de agosto. Son do mes de setembro, de finales do mes de setembro. E seguiremos facéndolle o seguimento e foi baixando ao longo de todo o ano. Ahora, aquí non teño a relación de todo o ano, pero sí, foi baixando paulatinamente e seguramente, cando acabemos de decembro, estaremos ben por abaixo. Pero, ademais, comparativamente con o resto dos concellos tamén é menor. Non estou falando máis que un dato que vostede trouxe aquí. Vostede falou de desemprego e eu lle falo de desemprego. Non é por dicir, se ustedes argumentan co desemprego, pois eu tamén argumento co desemprego. O que digo é que estáse intentando, dentro das competencias que ten un concello, estimular, animar, pois no que se refire pois á empregabilidade. Temos un problema grave, que é o problema de natalidade, que probablemente o problema máis serio que teñamos, que hai que, pois, estamos intentando ver distintos eiros de cara aos meses que veñen, de presentar alguna iniciativa ao respecto. ¿El Partido Popular? Yo solo dos matizaciones, es decir, creo que es sorprendente el diálogo, bueno, o la confrontación que han tenido en cuanto a los empleados públicos. Creo que todo el mundo parte de una base que creo que todo el mundo está trabajando con un procedimiento limpio y transparente. No, a nosotros no, bueno, yo no he estado en este tema, pero realmente creo que ustedes siempre han cuestionado al Partido Popular en el tema de las contrataciones públicas durante muchos años, pero tanto unos como otros, y al final la realidad es la que es. El procedimiento era igual antes que ahora. Hace muchos años que los políticos no participan en las mesas de contratación, pero muchos años. No es un tema del antes de ayer. Ustedes predisponían o presuponían, igual que presupone el señor del BNG hoy, unas circunstancias que antes no se daban igual que ahora. Yo entiendo que muchas veces es un tema políticamente fácil, aunque independientemente de que estemos jugando con algo muy importante para las personas, que es solo es un matiz. Y el segundo es que, bueno, realmente a mí que la gente venga a buscar, la gente cuando tiene necesidad de trabajo, que venga a buscar y busque todos los recursos y busque todas las opciones para encontrar trabajo, a mí no me parece mal. Lo que me parece mal es que la gente, tenga necesidad, las personas tengan necesidad de encontrar trabajo. A mí me viene, por desgracia, todas las semanas alguien buscando trabajo, ¿verdad? Y si no os puedo dar, porque no puedo dar el trabajo a todo el mundo, sí que trato de, si sé de algo, sé tal, y eso no es nada malo. Creo que lo malo es que la gente tenga hoy en día necesidad de buscar trabajo porque sus circunstancias personales o vitales son complicadas y complejas. Y ahí la administración, independientemente de quién sean las competencias, somos personas, son vecinos. Y hay que hacer algo, aunque sea muy difícil. Yo entiendo que es muy difícil, pero es muy difícil antes y es difícil ahora. Porque parece que ustedes, antes era todo muy fácil y desde que gobiernan es todo muy difícil. Es que es todo muy difícil ahora. Lo que hay es que hacer algo. Y lo que hay es que apoyar y tener iniciativa y tener sobre todo eso, hacer actuaciones que lleven a medio y largo plazo el crecimiento, porque no es un tema de hoy o pasado mañana, no es un tema de que si el dato del paro de diciembre o de septiembre. Gracias a Dios el paro se va reduciendo, porque las cosas han ido a mejor, probablemente en otras circunstancias o en otros momentos irán a peor,
pero lo importante que yo es pensar a medio y largo plazo, y en eso es que hacer actuaciones a nivel municipal que son importantes, como en su momento fue lo que planteamos de la ampliación del polígono, o ciertos temas de comercio, ciertos temas, como usted me habla de la natalidad. Nosotros hemos planteado una moción de la natalidad para subvencionar a la gente, pero ustedes han dicho que no, pero mire, me parece muy bien, ustedes son libres de votar que no, pero lo que sí es cierto es que en 3 años y medio no han planteado nada. Es que no han planteado nada. Ahora nos dicen que van a plantear dentro de 3 meses. Bueno, dirán. Igual que planteamos hace 2 años la reducción del IBI, nos dijeron que no, que iban a hacer algo y no han hecho nada. Pero esto es así con todo. Bueno, ustedes saben lo que quieran, pero la realidad de los hechos es la realidad de los hechos. No es un tema de que si el dato de diciembre o el dato del periodo de septiembre. Es que es algo más trascendental e importante, que estamos hablando de personas en una situación complicada, porque cuando alguien se queda sin trabajo, parte de su vida se complica y sobre todo de forma muy dura, porque también tendrá sus implicaciones personales y familiares. Algo máis? Ben, eu insisto no mesmo que insistía, en que hai unha serie de cousas que non se están facendo. Di vostede, señora concelleira, que a cuestión de ter a página web actualizada, que é un traballo administrativo non político. Eu non tive nunca un traballo político na administración pública, pero sí que formei parte da dirección do centro no que traballo durante moito tempo. Era a secretaria, era a xefa do persoal e a encargada do mantenimiento. Evidentemente, eu non poñía tornillos, pero decíalle a quen os tiña que poñer, que tornillos tiña que poñer e cando os tiña que poñer, evidentemente. Porque non me pode vostede decir que os administrativos fan o que lles dá a ganas. Os administrativos fan o que as persoas que toman as decisións políticas les manden. Entón, iso a min, o de desviar as responsabilidades aos funcionarios, pois non me parece, non é unha resposta que me diga nada. En canto a que a cuestión da promoción do emprego é unha competencia da Xunta de Galicia, que curioso, porque este era un argumento que esgrimía o BNG cando vostedes saíron da bolsa de emprego que vían absolutamente imprescindible. Decían que, e o BNG argumentaba que a cuestión do emprego era unha competencia da Xunta de Galicia, que desde os concellos non se debían montar oficinas de emprego, sino simplemente informar e formar. Foi vostede a que dixo que non, que desde os concellos había que facer outras cousas. Sin embargo, agora sérvelle o argumento ao contrario, para, digamos que, excusar que non fixeran todas estas cousas que nos detallamos na nosa moción. En canto á natalidade, evidentemente, para a promoción da natalidade tamén é importante que a xente traballe e que gane o suficiente como para poder manter os seus fillos e que sinta a necesidade, xunto co traballo ao ter outros servicios públicos, de empadronarse na Pobra do Caramiñal, sobre todo a xente moza, e para iso hai non somente as políticas de emprego, sino outras políticas que o BNG leva poñendo arriba da mesa ao longo de todo este mandato e sobre as que aínda non se fixo nada. E, por último, unha cousa que esquecera antes, falaban do seu compromiso con o comercio e con a hostelería, pero o certo é que a mesa de comercio non se convoca desde hai ano e pico. Por lo tanto, o compromiso non debe de ser tanto. En fin, que estamos como estábamos ao principio. Non hai plan de emprego, non hai, polo que se ve, polo que vostede dicía, ninguna intención de facelo, non se participou nos obradores de emprego, e, desde logo, que non sexa unha prioridade, porque foi o que veu vostede a decir, é dicir, que un traballo administrativo que xa se fará, que non sexa unha prioridade para vostedes ofrecer na web do Concello unha sección con información sobre a oferta e a demanda de emprego na comarca, ni sobre esa bolsa de emprego que vostedes quixeron aprobar xa hai algún tempo, pois, desde logo, nos parece sorprendente. Vamos a votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Aprobase con 4 votos en contra. Pasamos ao punto número 6, que é a moción do Grupo Municipal do BNG respecto á Lei Urbanística Municipal. Ten a palabra o señor Ubiña. Ben, os servizos de urbanismo neste Concello ben sabemos que ven vivindo nunha precariedade moi grande desde fai moitos anos, non tan só nos 3 anos e pico deste mandato. Pasa que esa situación de precariedade, por razóns que non veñen a caso agora a explicar, fixos aínda máis precaria, máis difícil.
Procedo ca moción, verdad? Ben, como decía, pois isto fixose máis experimentou un empeoramento precisamente desde que fai uns anos, un par de anos ou tres anos, un dos arquitectos técnicos contratados por este Concello pois foi dado de baixa dentro do que é o servizo de urbanismo. O certo que desde aquela, bueno, pois, as queixas, os comentarios, pero especialmente as queixas e informacións que nos chegan da xente dos veciños son altamente preocupantes, non só por a tardanza en conseguir as licencias necesarias para certas actuacións urbanísticas, sino porque se sinte, notase, apreciase unha desconfianza hacia actuacións urbanísticas que poden ser potencialmente incorrectas e potencialmente ilegais. É difícil, ben o saben vostedes todos que é difícil poñerlle nomes e concretos motivos ou especificacións a estas queixas, pero son desde cousas pequenas como pode ser un muro que aparenta ter máis de 1,5 metros de alto e é totalmente cego, a aceras que se invaden o terreo público que pode que botar atrás, licencias incluso que se dan dun momento para outro que depois hai que suspender. O caso é que a sensación, bueno, tamén parece ser que o número de informes sobre as obras que se están a realizar, pois tampouco non é que sexan precisamente todos os informes que deben ser. O caso é que estamos en estamos en esta fecha de 2018 e ainda que xa en 2008 este grupo do BNG pedira a contratación dun arquitecto superior a tempo total de dedicación exclusiva, non se fixo dese xeito. Agora, en 2016, precisamente unha moción do Grupo Socialista que propoñía, leo literalmente, a contratación dun arquitecto superior para que os servizos técnicos municipais presten asesoramento cualificado á Corporación Municipal, vele polo cumprimento do Plan Xeral, controle as licencias urbanísticas e disciplina urbanística. Esa moción que acabo de ler unhas liñas, o Goberno afirmou tamén, así un conste en acta, que dende que chegamos a nosa intención é de contratar un arquitecto. Ben, estábamos en xaneiro de 2016, estamos en outubro de 2018, van a dar casi 3 anos, van 2 anos e medio longos e seguimos tendo abaixo un só arquitecto técnico, además contratado con un cometido específico. Por todo eso, por todas estas razóns, e outras que se foran necesarios se darán na segunda volta, propoñemos os acordos que aí incluímos cubrir de xeito inmediato a praza de arquitecto superior, aprobada en 2016, asignar ao Servicio de Urbanismo recursos necesarios para restaurar, porque é que hai que restaurar. Hai que restaurar a legalidade urbanística porque estáse perdendo a sensación de que esa legalidade perdeuse e hai que restaurar especialmente dentro da conciencia e do coñecemento e incluso do temor daqueles que tratan de infringila. E terceiro, arbitrar procedimentos de control que vigíen o cumprimento da normativa urbanística. Ten a palabra o Partido Socialista. Bueno, pois, evidentemente, o Partido Socialista, si nesta legislatura presentou esa moción, e nas anteriores presentou outra, pois, no mesmo senso, non? É certo, o recordo que a principios non podo precisar, se nos trouxera a sala de xuntas un representante dunha empresa que iba a facer unha RPT, e nunca máis supemos do tema. O sea, nese RPT, pois, se supón que estas cuestións quedarían subsanadas. Non sabemos se esa empresa se lle pagou e non continuou, se non quiso continuar foi o Goberno, que non temos ni idea do que pasou con esa RPT. Eso foi, bueno, pois estaríamos falando do 16 igualmente. Hai moito tempo deso, non podo precisar agora con seguridade, pero recordo que foi ao principio. Ben, o Goberno interviu. Vamos a ver, falar de restauración da legalidade urbanística. É realmente increíble que se pode utilizar esa frase, evidentemente. A legalidade urbanística está vixente neste Concello e máis
que nunca, a pesar de ter, efectivamente, se cadra menos medios. Vou empezar precisamente por esos medios, que se falou no punto anterior da contratación de persoal. É certo que cada día o control é máis férreo sobre as administracións a hora de realizar a contratación de persoal, precisamente porque outros e outras no pasado fixeron o que fixeron, hubo que tomar este tipo de medidas para facer cada vez máis controlado. E a min, algo que me parece ben, por suposto, con todas as dificultades que entran na administración, pero me parece perfectamente ben. Pero sigue habendo posibilidades de contratar de forma fraudulenta. O que pasa co actual aparellador e co que estaba antes son contratos de asesorías externas, non son traballadores do Concello, pero que se vinculan durante un período excesivo ao Concello e se demostra que son traballadores do Concello, pois despois non xulgado como pasou lle deron a razón. Iso foi unha forma de contratación fraudulenta por parte do Partido Popular do aparellador que nos rescindimos o contrato. O actual está nunha situación parecida que se facemos o mismo, terá as mesmas posibilidades, habrá que indemnizarlo con menos cantidade porque se chega a esa situación porque non estivo tanto tempo, pero a situación é similar. E nos podíamos ter feito o mismo se quixéramos. Se quixéramos ter xente vinculada nos pobra nos servicios urbanísticos, podíamos votar o que estaba, contratar un arquitecto a que nos parecera e deixar estar aí durante 4 anos e ao cabo de 4 anos iría ao xulgado e lle recoñecerían como traballador municipal. Pero non o facemos porque somos moi diferentes aos que estaban antes, completamente diferentes, o entende, señor Andrade? Completamente diferentes. Por lo tanto, empezando por aí, a forma de contratación do Concello é correcta e que hai que mellorar os servicios urbanísticos, pois sí, porque xa a lei mesma exixe que debe ser un traballador municipal que faga os informes e non unha persoa que está contratada exteriormente que pode servir como apoio en determinados momentos para a realización de proxectos ou pois, un desenvolvemento dun plan parcial ou que sexa, pero que non debe ser a persoa que faga os informes. Por desgracia, pois non houve tempo, ainda que empezamos. Temos as bases preparadas e estivemos a piques de sacalas fai moi pouco tempo. E as sacaremos antes de que remate este mandato. Pero sacamos moitísimos procesos de contratación de persoal que non podemos administrar demasiados ao mesmo tempo. Hai que facer os tribunales, hai que facer todo o proceso e a veces, pois, sempre creo que se o dicen a parte, creo que dicen esta mesma moción, a veces o urxente pasa por diante do importante, e isto é moi importante e tamén debería ser urxente. E a que máis se pode interesar é a nos mesmos, ao goberno, porque somos que despois temos que tomar decisións e o secretario municipal tamén, por suposto, ten que informar en base a esos informes urbanísticos que ten que ser o mellor posible. Aquí fala de casos circunstanciais que se poden dar, pois, evidentemente que hubo unha beira-rúa que se construiu encima de solo privado, pero sen permiso e que tuvo que retirala. Eso precisamente é manter a legalidade urbanística. Que vai haber sempre algún tipo de informe que poda ser pois non correcto ou que teña fallos ou que sexa que hai que corregir tan pronto como sexa posible? Pois sí. Ese foi un dos motivos polo cal rescindimos o contrato co anterior aparellador municipal. Por 2 informes que fixo favorables a 2 actuacións que supuxeron un perxuicio para este Concello e a persoas que hubo que indemnizar, porque empezaron unha obra con informe favorable cando ese informe non tiña que ser favorable. En 2 ocasións aconteceu e en 2 ocasións nos o correximos e se vostedes, o BNG, vostedes, o PP, o PSOE, entra algún día aquí, non van a ter que lidiar con ese conflito urbanístico porque nós fomos quen de resolverlo durante o noso propio mandato. Mentras que nos arrastramos conflitos urbanísticos desde fai casi décadas, motivados por outros gobernos que non foron capaces de resolver. Conflitos urbanísticos gravísimos, como o derrubo parcial dunha vivenda na Ribeirinha, o derrubo dun galpón, o contencioso eólico que seguimos tendo problemas para resolverlo e que podría levar a unha situación complicada para o Concello, de ter que indemnizar pois, a empresa que construí os eólicos, porque esa persoa da que falei antes, porque se fala do que resultou, do costoso que foi a súa indemnización, pero canto non levamos xa acumulado debido aos seus erros forzados, estou seguro, porque no contencioso eólico había un informe contrario, dicindo que faltaban os informes sectoriais, e a continuación aparecía, como ganaba, pois, no expediente, outro informe onde decía que estaba todo correcto e se podía dar para adiante. Non creo que fora o que cambiara o seu criterio, ou simplemente porque sí, sino que seguramente recibiu presións para facelo, o que pasa que era unha persoa que cedía ese tipo de presións. Eso está no expediente, que non é algo que eu me invente, que calquera pode consultar e ver o informe primeiro favorable e o informe de continuación desfavorable.
No tema do galpón que falaba antes, pois igual, hai un informe favorable cando non ten a parcela mínima necesaria, e me esquezo outros contenciosos que hubo, o derrubo do muro que tínhamos que facer en Son, que sigue tamén dándonos problemas, e moitos outros que se facían por a política do deixar facer, de que iba facendo, e se nadie di nada non pasa nada. Aquí solicitamos todos os permisos que hai que solicitar a Aguas de Galicia, Patrimonio, a costas, e rara é a vez que se pasa un por alto, e máis ben é o contrario. Solicitamos a veces por ter a seguridade por si acaso, cando a veces non son necesarios. Por lo tanto, non hai que restaurar ninguna legalidade urbanística, sí hai que reforzar, e por eso estamos dispostos a aprobar a moción si cambian ou si están de acordo en cambiar o apartado 2, donde din necesarios para restaurar e manter a legalidade urbanística, e nos proponemos asignar ao Servicio de Urbanismo os recursos necesarios para exercer de maneira eficaz o control da legalidade urbanística. Aí sí que estamos de acordo. Pero tal como está, sería, absurdo que nós votáramos a favor desta moción recoñecendo que non se está levando a cabo a legalidade urbanística. Tamén é certo que durante o noso mandato non hubo a construcción que hubo nos pasados, pero eu dou un paseo para a obra con quen queira e enseño a cantidad de infraccións urbanísticas que existen no casco urbano visibles para todo o mundo. Para todo o mundo que teña ollos e que controle un pouco de urbanismo e que se permitía facer e hasta onde se chegaba, beneficiando a algúns que éramos que, pois, tiñan predisposición a facelo, mentras que outras persoas, pois, facían as cousas correctamente e, bueno, salían perjudicados da gran maneira, porque, por lo menos, tenían a conciencia tranquila e non lles pode pasar nada de cara ao futuro, mentras que os que teñen unha infracción sempre podrá haber alguén que, nun momento dado, a denuncie e teñan que revertir o que fixeron. Por lo tanto, sí que hai que mellorar nos servicios urbanísticos, repito, pero non a costa de admitir o punto de 2. Se non se admite a emenda, nos votaremos en contra. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, yo me vuelvo a sorprender que realmente sean acusaciones y presunciones de legalidad, tanto por parte de la PNE como por parte del gobierno, cuando sí yo creo que ustedes como autoridad, si tienen conocimiento de alguna ilegalidad, la responsabilidad es denunciarlo. Pero aquí parece que vale presuponer, lanzar, decir y afirmar que no se cumple la legalidad en unas cosas, en otras, en tal y cual, y después no tiene mayores consecuencias. Creo que hay que respetar al menos la presunción de todo el mundo a su honorabilidad. Y creo que si alguien cree que tiene algo que denunciar, hay los cauces para que no en cuanto a la legalidad. En cuanto al tema del arquitecto superior, pues ya manifestamos cuando fue la moción que presentaron ese respecto a lo que teníamos que decir. Entendemos que no es necesario un arquitecto superior para que el servicio de urbanismo funcione correctamente, un aparejador cualificado, como ocurre en muchos concellos de toda la geografía española, funcione y con coste menor. Se entiende lo contrario, pero es un tema de discrecionalidad. Y poco más tenemos que decir al respecto, pero sí que creo que lo más importante es, entiendo que quieran poner un arquitecto superior, que lo han manifestado en reiteradas ocasiones, ya incluso desde el principio. Es cierto que supongo que al final lo harán, aunque me sorprende que en aras esa transparencia de la que siempre hacen alariz, se planteen convocar plazas convocatorias a 4 o 5 meses de las elecciones, cuando creo que lo lógico sería esas cosas para que no den lugar a malas interpretaciones, como las que hablábamos antes, o las que tal, eran para temas posteriores una vez pasada la convocatoria electoral. Creo que sería la mejor opción de transparencia y de ecuanimidad. Pero, pues si no han tenido tanta presa en 3 años y medio, creo que ahora esperar 6 meses más no debe ser un problema, ¿no? Se ría porque, oiga, son ustedes los que presumen de transparencia y legalidad, son ustedes los que lo dicen. Creo que si quieren hacer lo mismo, y tanta necesidad teniendo un arquitecto técnico, podrían haberlo hecho. Si han esperado 3 años y medio, entiendo que, igual que nos acusaban al Partido Popular de cuando se convocaban plazas antes de periodos electorales, no querrán ustedes cometer ese gran error de que nos acusaban. Hay que ser consecuentes y lo lógico y normal sería dejarlo. Pero bueno, ustedes pueden hacer lo que quieran, que están ahí, oye, parece que nos lo hemos puesto. Pero vuelvo a decir, creo que la gravedad de la moción para nosotros es la presunción o la manifestación de un montón de ilegalidades que, de forma genérica, pero yo creo que si son tan graves y son tan tal, pues nuestra responsabilidad es denunciarlas. O Venega. A ver, comenzando
comenzando polo que decía o señor alcalde, mire, usted entende, nos entendemos que cando un acepta de forma voluntaria ocupar o cargo de alcalde, neste caso calquera cargo en calquer outro momento, é obligatorio que resolva e traballe sobre aquelas cousas que se topa. Non nos cabe a menor dúbida ao BNG as posibles chapuzas que vostede encontrou, algunhas xa realizadas e outras en forma de intención que o seu equipo pudo atopar cando chegaron á alcaldía, pero hai que lidiar con elas porque eso vai na nómina. Agora ben, cando nos falamos do que estamos a falar na moción, deixando ao lado aspectos laborais, porque que en moitos casos compartimos que houve que facer o que se fixo e que ten un custe, que o mellor vai tamén ter un custe pois o que se algún día tense que cambiar o señor que está agora, que eso está por ver, xa o verán vostedes que para eso están gobernando, pero fora dos aspectos laborais, o certo é que aquela decisión debeuse tomar a continuación algunha outra que enmendara e que axudara que o Servizo de Urbanismo seguira traballando dunha forma, alo menos en canto a productividade igual que antes e en canto a legalidade moita máis, claro está. Porque, señor alcalde, grupos compañeros da corporación, nos o que traemos é un análisis e unha moción sobre o que estamos vendo agora e agora mesmo, a estora, non é algo que na que veña de anos atrás pretendamos solucionar agora ou facer unha conferencia sobre a situación do urbanismo no tempo do PP. Por certo, lle digo ao señor portavoz do PP, ao señor Durán, que ten a obrigación de manifestar, de facer as denuncias son aquelas xentes que nos veñen a falar a nós. E o cidadán que ten o seu dereito e, por tanto, a súa responsabilidade e deber exercelas, que en vez de falar cos alcaldes, calquera que sea o signo político dos alcaldes, fixeran a denuncia consecuente e en forma de expediente para que eso se resolva. A nós, como representantes da vontade popular, da que despois falaremos, nos veñen con queixas, pero a decisión de leválo a un xulgado ou a un nivel máis alto de denuncia corresponde a quen advirte desas cuestións. Non é cuestión de prezo, non é cuestión de ter un arquitecto técnico en vez de un arquitecto superior por aforrarse 4 patacóns, porque esa non é a cuestión. Este grupo municipal trouxo aquí mocións a respecto dos ARIs e os ARUS e nunca se poderían levar a cabo e consideramos que esas actuacións son necesarias en este concello non só por a cuestión inmobiliaria, non só por a cuestión urbanística, non só por a cuestión de patrimonio, sino tamén porque nos poderían axudar a presentar frente a esa xente que necesitamos que se empadronen e teñan fillos en este concello, crear, por tanto, un concello máis competitivo en precios de vivendas e en alugueres. E para ter eso necesitamos que a oficina do urbanismo este encabezada cando menos por un arquitecto e, por tanto, deberemos ter. Pero que, ademais, non telo neste momento e non telo desde fai un montón de anos, de meses, prácticamente ao longo de todo este mandato nos está levando a esta inseguridade que concreta ou inconcreta existe. E, por lo tanto, o BNG trae a moción que máis ou menos resumimos antes e os acordos que xa lle dixemos. Analizamos o que se está dando estos días na Porta do Caramiñal, estos meses, analizamos e creemos que as solucións ou parte das solucións pasan precisamente por os acordos que xa demos. Non é neste momento a nosa intención falar sobre o urbanismo no tempo do PP, habería que falar moito posiblemente, pero non é a nosa intención esa, sino solucionar e darlle a nosa ciudadanía a seguridade que en este momento parece que está perdendo respecto de unha disciplina tan sensible e tan importante como é a materia urbanística. A portavoz socialista. Bueno, pois eu coincido que xa se debería ter hai moito tempo contratado un arquitecto municipal, porque o exemplo é moi sinxelo, o sea, se temos un problema cardiolóxico, non vamos ao enfermero, que ainda que este en cardioloxía poda controlar, vamos ao cardiólogo, pero se ese enfermeiro ten que darnos o resolver sobre o informe do cardiólogo, pois seguramente pode ter erros, porque a súa formación pois impide pois dar un informe que non teña ningún erro. En este caso pasa o mismo o aparellador municipal,
a ver, é unha persona que ten unha titulación, pero ten que informar obras de arquitectos e de enxeñeiros de camiños, ou, bueno, cando se fan obras de canalizacións ou de naves industriais, ou sea, un enxeñeiro industrial, o sea, el, pois, ao mellor, con toda a voluntad do mundo, non ten os coñecementos para informar sobre os proxectos pois de un licenciado que, bueno, superior, ele é un técnico. Entonces, eso, deberíase xa ter feito, pois, máis que nada, por seguridade xurídica, incluso do propio secretario e do propio alcalde, cando se emiten as licencias, que ao mellor se poden pasar por alto detalles que ao mellor un licenciado non se hubiera pasado pola súa formación. Ben, eu devo contestar ao portavoz do Partido Popular. Eu non presupoño nada. Nós non presupoñemos nada. Nós o que demos son sentencias en contra do Concello por decisións tomadas durante o goberno anterior. E ten razón o portavoz de Venega que non estamos aquí para falar dese período urbanístico no noso Concello. Falemos do actual, efectivamente. Bueno, hai que falar tamén do anterior. Cando fala de aforro, antes estaban contratados, se lle pagaba a 2 aparelladores técnicos que, sumando, evidentemente, cobraban máis que un arquitecto superior. Eso unha. Dúas, o arquitecto sempre pode facer proxectos diferentes aos que fai un aparellador. Un aparellador pode informar perfectamente. Eso está reconhecido, pode informar perfectamente, porque senón sí que tenemos un problema grave, pode informar perfectamente, fará mellor ou peor, pero pode informar perfectamente as licencias de obras, comunicacións previas e todo necesario. Pero nós hoxe en día estamos gastando moito en pagar proxectos externos a estudios de arquitectura, que casi todos, o 99%, foron estudios da Pobros que fixeron os traballos para este Concello durante este mandato, pero esos proxectos podían facelos o arquitecto. Hoxe en día é imposible, o aparellador fai algúns que podemos para o POS e tal, pero non pode porque a carga de traballo que temos nun concello que será máis pequeno que outros como Ribeira ou Boiro, pero que ten unha carga de traballo pois importante. Se queremos levar a cabo esa vigilancia e ese control sobre as actuacións urbanísticas, que é moi difícil levar a cabo e a xente sigue tendo moitas veces costumbre de non pedir permiso, de non facer a comunicación previa, temos que exixir en moitos casos, ou fan obras maiores facéndoos pasar por obras menores e hai que exixirle as maiores. Estou seguro que non detectamos todas, porque é difícil, a pesar de que temos un policía municipal dedicado un pouco a eso, en coordinación co apartado urbanístico, pero seguramente habría que reforzarlo, porque, bueno, cando está de vacacións ou de baixa, como foi este verán, pois habría que estar dependendo de distintos axentes en lugar de referencia. Pero para o Concello será un gran aforro ter un arquitecto e sabremos se podemos manter o aparellador, como será, pero será un gran aforro porque podemos encargar redaccións de proxectos para o POS, este mismo que acabamos de aprobar hoxe, pois o tivo que redactar un traballo externo que podía facer un arquitecto se tivemos contratado. Tamén debo decir, durante o noso mandato, ningún dos aparelladores contratados externamente cobrou por ningún proxecto. E antes sí. O sea que tamén podríamos ter que denunciálo e tal. O presentamos como proba no xuicio cando trataban de recoñecelo como traballador, porque un traballador municipal evidentemente non pode cobrar por proxectos que fai a maiores, o seu traballo. Pero o xulgado, como nos di moitas veces, cando un asunto vai a xulgado, pois é difícil saber como vai a salir a resolución. E neste caso, pois, a xuíza ou xuíza, pois, lle pareceu normal que fixera traballos e que cobrara a parte. Non o facía moi habitualmente, pero, bueno, polo menos que quedase constancia na intervención municipal, que neste caso quedou constancia. Por tanto, no caso do Partido Popular xa, pois o dispendio era total entre os dous soldos, máis o que se lle pagaba por fora, pois, que vamos a decir? Eu repito e insisto que co arquitecto municipal, e se podemos manter un apoio de aparellador, iso significará un aforro para o Concello, porque os proxectos de redacción son caros, e habrá que seguir contando seguramente con os estudios do Concello ou de fora, cando se saca un concurso, pois se pode presentar quen sexa, pero se melloraría sensiblemente nese sentido. Por lo tanto, repito, nós estamos de acordo con a moción e simplemente insisto en que se retira, se se aproba a emenda, nos votamos a favor e se non votamos en contra e non pasa nada. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, mire, solo dos puntualizaciones.
Cuando ustedes llegaron había dos arquitectos técnicos, bueno, aparejadores. Uno de ellos, el que estaba, al que ustedes despidieron y que el juzgado determinó que lo habían hecho ilegalmente, esa sentencia. No, Partido Popular lo hizo ilegalmente. No, ustedes, perdón, el juzgado determinó que el despido era improcedente. Es más, determinó que era un personal, déjame acabar, determinó que era personal laboral y pues el despido era improcedente, pues estuvieron impedidos, por mucho que todas las circunstancias en las que se. Había dos personas porque realmente uno de ellos estaba contratado para hacer el seguimiento de la instalación de gas natural. Cuando se acabó el contrato de gas natural o la instalación, seguir o no con él es responsabilidad suya, ya no del gobierno que estaba. Ellos acababan seguido como han seguido, es cosa suya. No es un tema, nunca en el tiempo hubo siempre dos aparejados, sino que cuando fue necesario tener dos, pues se contrató, pero no era un tema de continuidad como usted quiere hacer manifestar. Pero bueno, es un tema que son pequeños matices. Y en cuanto al resto, creo que la legalidad, entiendo que hemos hablado suficiente y algo por ello. Sigo pensando, leyendo que no es un tema de capacitación, ¿no? Creo que el planeta funciona perfectamente con lo que tiene. Creo que es más un problema de urbanismo, creo que más un problema administrativo externo a lo que es el despacho del técnico, que el técnico que tendrá sus vivencias. Tengo palabra para pensar. No, por nosa parte, tal. Bueno, non vou así, pero aclararei que a situación dos dous era igual cando nos chegamos. Un con máis anos de antigüedade e outro con menos. E a decisión do xuiz foi precisamente porque o Partido Popular mantivo durante tantos anos esa contratación externa cando teve que facer era sacar unha praza e cubrirla normalmente. Pero bueno, non vamos a seguir votando. Vamos a votar primeiro a inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Votos en contra. Non se incluye a emenda e votamos, por tanto, a moción a Soto de votos a favor. A ver, non dixo abstención, se iba a abstención. Perdón, sí que votaron. Vale, perdón. Abstencións. Abstención. Ben. Se incluye a emenda de igual maneira. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Bueno, por favor. A favor. Bueno, pois 4 votos a favor e 5, 9 en contra. E non se aproba a moción. Pasamos al siguiente punto de hoy, número 7, moción do Grupo Municipal do PSOE solicitando mellores na urbanización Lamas de Andrés. Tiene a palabra, por favor. Ante consigue oportuno, podemos. Pois vou empezar expoñendo as carencias que ten este barrio, o de Lamas e Andrés. En primeiro lugar, hai un problema de fendas nas beiras rúas. Eu creo que, non sei se me equivoco nos puntos cardinales, pero pode ser no este máis no oeste do edificio número 21. Penso que este ou, bueno, máis ou menos. Nesta, non sei como se chama a rúa esta, é máis na onde está Alfa 3. Sí, bueno, a ver, principalmente ten esas dúas fendas que son importantes e agora está afectando pois aos baixos, que son vivendas, aos baixos de edificio, pois tamén habendo grietas pois nas propias vivendas. Esta moción ven reiteradamente por todos os grupos en outras con outras corporacións e o problema sigue estando porque ese problema da beira rúa se había presentado cando gobernaba o Partido Popular e o que se había feito é tapar así con unha pouca masa, non? O xa tapou o curado, pero non se fixo nada, simplemente dar unha pouca masa a donde estaba a grieta. Entonces, bueno, aparte de eso, están
está o tema da rede, da pista polideportiva, que a rede está, bueno, pois soltas, unha rede metálica, que depende, bueno, os rapaces, cando xogan, se non teñen cuidado, pois algunha vez hasta poden meter, non é que rasquen un brazo ou unha perna, senón que poden meter pois un ferro deses nun ollo, que, a ver, anda a correr, non se fijan en nada, e un accidente pode pasar, non? E as porterías son dúas estruturas que non teñen rede, e o tema do xardín que está á frente dese edificio. Tamén hai que reconocer que cando vostedes accederon ao goberno, si se lle puxeron ali unhas camelias e se adecentou un pouquiño máis, pero a xente sigue deixando os cans solos, ali hai heces, e siguen orinando por ali, o sea, os rapaces pequenos botan a man a todo, despois levan a boca ou levan a calquera sitio, e, bueno, pois pode haber incluso un problema de enfermedades. Despois, bueno, tamén hai ali entre a Rúa Alexandre Bóveda e a Rúa Lapido, hai unha zona verde que consideramos que está desaproveitada e que ali podían arrasar, bueno, o que con un pequeniño proxecto o que se estimara, non? Poño uns bancos decentes e unhas flores ou arbustos. Os acordos que se solicitan na moción é executar un plan de mellora na urbanización Lamas e Endrés que consistirá como mínimo en facer un estudio técnico das causas polas que agreta a beirarrúa que está carón do edificio número 21 e subsanar o problema de maneira inmediata. Digo facer un estudio técnico porque creo que sería o máis apropiado, bueno, pois para quedar definitivo, non por outra cousa, o sea, porque tapar como se ve, como se ha tido feito, pois non soluciona a problemática e así que quedara xa de xeito pois para sempre. O número 2, manter o solar municipal limpo en condicións de higiene e seguridade, a ser posible para este lugar acondicionalo como parque público. 3, reparar a rede perimetral da pista deportiva ou sustituíla por outra de maior duración. Arranxar a rede das porterías de fútbol e elaborar un proxecto contando con expertos para redistribuir o espacio de xogos. 4. Completar a señalización vertical e procurar que se respete. Ali na parte, non sei como se chama a rúa, pero na parte traseira deste edificio hai unha señal de prohibido paso e os coches aparcan na señal de prohibido todo o contrario, o sea, hai unha línea, teño varias fotos aquí no móvil que se poden enseñar, donde non hai un vehículo que está aparcado debidamente, por lo menos que se respeten as señales, non? E 5, acondicionar a zona verde entre a Rúa Alexandre Bóveda e a Rúa Lapido. E 6, para facer estas mellores utilizarán o remanente de tesorería do ano 2017. Vexo que vostedes presentan unha sustitución do punto número 6, dicindo o goberno municipal empregará os recursos disponibles no orzamento actual para levar a cabo as melloras recollidas nos acordos anteriores, nomeadamente o peche da pista perimetral e a señalización viaria. É dicir, a cousa, o sea, non son uns arranxos que van a ser millonarios, pero son uns arranxos necesarios. Eu creo que utilizar o remanente de tesorería para esta cuestión, pois arrasaría definitivamente o problema deste barrio. Se o poñemos a largo plazo, non se vai facer nada. Eu entendo, non se vai facer nada. O Benega? Sí, boa noite novamente. Efectivamente, como dixo o portavoz do Grupo Socialista, esta moción similar a esta exixindo melloras na zona de Lamas e Endrés, no barrio este, pois é algo recurrente nos últimos anos. O BNG este que vos fala pois xa presentou tamén varias iniciativas e todo o que aquí se comenta é certo e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. O goberno ten apagado, señor Alonso. Ben, boas noites a todos e a todas. Primeiro, explicar por que se presenta a emenda. Preséntanse sobre todo por unha cuestión. A estas alturas, facer un proxecto, ordenar facer un proxecto completo de todas as actuacións que se poden ou que se deben facer en Lamas e Endrés
non nos daría plazo a poder facelo co remanente, porque para a utilización do remanente xa, bueno, falaremos no seu momento, pero seguramente en novembro vamos a ter que facer algún pleno extraordinario para poder aprobar proxectos para executar co remanente, polo cal é prácticamente imposible metelo no remanente, por eso presentamos esta enmenda donde o que decimos é que co actual orzamento que temos este ano facer todas as actuacións que veñen aí nomeadas, sobre todo o tema da señalización viaria, o peche perimetral da pista, porque é algo que sí que se estaba mirando e se estaba facendo, e creemos que podemos aínda facer máis obras como o que ven falando do estudio das grietas que hai xunto a ese edificio. Cando estuvemos mirando isto, cando viñeron, pois sí que veo algún veciño polo tema da fisura esa, pedimos un estudo, de alguma maneira, pero sí que nos encontramos cun estudo, bueno, pois que isto xa era coñecido, como vostede di, desde fai anos, xa no 2013-2014, o arquitecto fixo, pois, como pon aquí no ano 2014, o arquitecto técnico municipal que asina este presente informe, pois fai unha memoria valorando o custo de reposición pois da acera e da grieta e demais, así como numerosas reclamacións verbais, e ben o anterior corporación local non resolveu o expediente, e un deses expedientes, pois cousas que se ven demandando pois moitos anos e que agora teremos que facernos frente, non? Nós sí que estamos dispostos a facelo, nós creo que sí que fixemos unha mellora desde que chegamos nesa zona, porque sí que se fixo unha reorganización do tráfico, aínda que sí é verdad que hai algunha deficiencia aínda nesa reorganización que hai que subsanar de maneira urxente, sí que se mellorou esa zona verde, que falamos onde se dotou de parques, se puxo os magnolios, esa outra zona verde onde fala, que me imagino que é onde está o pozo, sí que se fai un mantemento, de feito os setos están cortados, eses bancos tamén se restauraron, están pintados e restaurados, sí que se fixo un peche perimetral, é verdad que agora está moi mal, é verdad que, por desgracia, o vandalismo pois fixo pois daños moi importantes, evidentemente iso non é de uso, non é solamente de uso, sino tamén de vandalismo. Sí que ese peche perimetral a petición dos veciños elevouse para deixar de que tuéramos problemas dos balonazos que lle rompían os cristales, sí que se desactuou nunha zona. Que hai cousas concretas como pode ser este problema dunha grieta que hai na acera ao redor deste edificio. Sí que é verdad que hai que actuar, pero nesa zona sí que se fixeron actuacións, sí que se fai a limpieza, incluso a petición de algúns veciños levouse a máquina a presión a limpiar as aceras. Sí que se fai mantemento nese xardíns, cortando a erva de maneira periódica, restauráronse os bancos, sí se fan actuacións. Evidentemente podemos facer seguramente moitas máis, incluso, creo que xa faláramos algunha vez, cando se falaba de facer algún novo parque e demais, incluso barasamos utilizar esa zona, pero, bueno, como ainda as cousas están en estudio, pois non se utilizou, pero sí que se actuou nesa zona. Eu creo que está moito mellor do que estaba cando nos chegamos. Partido Popular. Bien, nosotros vamos a votar a favor. También tenemos una moción en el mismo sentido que el Partido Socialista, que no son de la misma. Ahora, por los socialistas. Bueno, eu recoñezo que sí, que o xardín que lle puxeron unhas camiñas ou ali, se reconozco, pero eu, o pouco tempo que estuve ali, vin heces de cans a patadas, o sea, estaba a erva cortada, pero a suciedade permanecía ali, o sea, que polo menos, non sei, poñenlle un carteliño para que a xente que vaya cos cans que recolla os excrementos. A ver, para os nenos, desde logo me parece desde logo higiénico, para nada, o sea, que os rapaces que andan polo chan, que lo que o tocan todo, pois bueno, con toda esa suciedade, pois a verdad que pode generarlle algún tipo de enfermedade. Con respecto á variación, vostedes que me querido número 6, que igual teñen que facer un pleno extraordinario para o remanente de tesorería, eu lles pediría que para o mes de novembro, se xa teñen un informe previo
xa casi feito, que se pode aprobar igualmente para o mes de novembro. O sea, o tema das aceras é urxente. Supoño que, a ver, o técnico municipal, se vai ali, me imagino que, ao mellor, pois, con algo, con poucos cartos, pois podes subsanar ese problema e podese facer traer dentro dun mes, porque non é unha obra faraónica, non é unha obra como a do polideportivo, que lle va a quedar 200.000 voltas. Pois eso, poñerlle outro, eu diría, outro tipo de rede que sea máis perdurable no tempo, e solucionar o siquera o das beirarrúas. Despois, pois ao mellor, hombre, ir a pouco facendo as melloras que se podan, pero creo que nun mes eso podese facer. Porque, repito, non é unha gran obra, é unha obra necesaria, que os veciños están intranquilos, os veciños si fan escritos ao alcalde, reúnense co alcalde e non se lle dá solucións, e, bueno, pois sería unha maneira de que este goberno pois dera unha solución inmediata, co remanente de tesorería. Paréceme, bueno. Bueno, tiveron reunións co alcalde, efectivamente. Pero, se me permite, o señor Alamancos, porque o tema da Greta levei eu personalmente, realmente un problema estrutural do edificio que o Concello non vai ser, eu creo, capaz de solucionar, que afecta a estrutura interna. Non vamos a poder repoñer a beirarrúa, que é o que é público. Xa, de feito, eu creo que deberíamos de reclamarlle á empresa que fixo a urbanización máis condicións, pero, bueno, por non meternos en ese follón de reclamar unha obra pequena, nos podemos repoñer a beirarrúa. Pero estalles entrando agua no garaxe. Se lles está entrando agua no garaxe, é que a impermeabilización do edificio é deficiente. Este é un problema parecido ao de Escurís, pero con unha gran diferencia. No de Escurís hubo unha obra que, digamos, empeorou a situación e aquí o Concello non fixo nada. Por tanto, nos podemos repoñer a beirarrúa e o faremos seguramente, vamos a acordar así, seguramente, pero o problema van a seguir tendo. De todas maneiras, aí xa será cuestión dos propios veciños e da comunidade de veciños se deciden actuar interiormente ou incluso facer algo parecido que vamos a facer en Escurís. En Escurís o que vamos a facer é abrir, se está facendo ahora mismo, e aproveitando que o Concello abre, son os propios veciños os que pagan a obra de impermeabilización do seu edificio, como lles corresponde. A ese acordo igual podíamos chegar, pero nos non llevamos a impermeabilizar o edificio. Pero vamos, porque senón, a ver que non hai situacións deste estilo no Concello, hai bastantes máis, edificios que teñen entrada de auga no soto. E sobre o punto 6, non se lle voi explicar, señor Armandos, pero que estamos facendo facelo xa, sin esperar a aprobar o pleno de novembro, sin ter que esperar o período de aprobación do remanente, nada, aprobar os orzamentos do 2018, utilizando partidos como parques e sardíns, como sinalización viaria e de deportes tamén podemos quitar para fazer o peche. O que estamos facendo é facelo xa. Vale. Ten a palabra Benega. Nada máis. Señor Armandos. No, evidentemente a limpieza viaria faise, evidentemente, si a xente que pasea os cans son irresponsables, que creo que son unha minoría, gracias a Dios, pois teremos que intentar loitar contra ele, pero a limpieza viaria faise todos os días e, como digo, incluso se foi ca máquina, como ve, como vostede ben di, a erva está cortada e si que se fai un mantemento desas zonas nas que estamos falando. En canto ao do proxecto, un pouco é o que decía, pois, neste caso, o alcalde, non? Este é un caso parecido, entre comillas, ao dos pisos de Escurís, donde para chegar a saber cales eran as condicións do solo nese momento, das actuacións previas que hubo, de quen era a culpa, como se podía impermeabilizar ese edificio, como non, pasou unha serie de tempo. Nós creemos que, por eses motivos, se nos temos que poñer a facer un estudio desa maneira, reunirnos cos técnicos que teñan os propios xente do edificio e ter que facer ao mellor unha actuación conxunta como a que se está facendo nos pisos de Escurís, é imposible ter un proxecto deste tipo para meter no remanente. Por eso, insistimos en que hai actuacións que se van a levar a cabo, como é no tema de señais viarias e demais, igual que repoñer o que é o peche perimetral, estamos buscando outras alternativas que non sea esa malla, e dotar unha porta, como se dixo aquí varias veces, incluso o portavoz, o compañeiro Manelo Benegá comentou no seu momento de facerlle unha porta e demais, ainda que, por desgracia, non é só do uso, sino que hai moita parte de vandalismo, pero estamos en disposición de facer todas as obras que sean posibles
de maneira inmediata, pero creemos que non entraría no tema remanente por eso. Se temos que plantexar unha obra conxunta, como nos pisos de Curís, que ao mellor é a mellor opción que se pode levar a cabo, pois sería imposible poder levar ao remanente. Pero non sei que era unha cosa máis. A solicitud que fixeron en 2013-2014, pero non se puxeron en contacto con nós hasta 2017. E eu me enterei polo aparellador que dixo que había eso de... non sabía antes, o sea, non levan tanto tempo esperando polo menos por este goberno. E no 2017 eu que dixen ao aparellador, bueno, pois que veñan a falar con nós porque non me parece razonable que sexa o aparellador que faga un informe de 4 anos atrás sin que nos temos un coñecemento directo do problema. Entón, si tivemos a reunión que foi neste verano, o primeiro contacto que tienen que as persoas afectadas. Todo o Partido Popular, nada máis. Bueno, mira, nada, para finalizar, decir, a ver, si vostedes se comprometen, aí está o ordenador para recoller, se comprometen a facelo de inmediato, a mí non me importa admitir a súa emenda. O que pasa é que hai que facelo. O sea, non é dicir, hai que facelo de maneira inmediata, pero sí, hai que facelo de maneira inmediata, porque, bueno, eso está ben. Con respecto á impermeabilización, pois, ao mellor, bueno, un técnico nos pode dicir, porque detrás dese edificio tamén hai un solar que antes, agora está máis recheado, pero antiguamente, o sea, desterraron, estaba, facía, embalsaba agua, entón é normal que a agua se embalsa moi impermeabilizado que este ese edificio, a agua filtra, a agua busca sempre sitio. Agora, bueno, rellenouse un pouco máis, están ali aparcados nos coches e todo isto, non sei valorar si empoza ali agua e despois que filtra ao lugar máis baixo. Esas cousas, bueno, o técnico me imagino que será o que nos pode indicar, pois ao mellor si ten que, hai que repoñer o terreno á situación primitiva, si hai que compactar pois a terra das aceras, o que sexa, non? O que os técnicos digan, pero eu creo que é imprescindible facer un estudio para deixalo definitivamente listo. Pero eu lles pido o seu compromiso. Se o van a arreglar, a mí non me importa aceptar a emenda. O que se pide é que a xente se tranquila e que non vexa como se están agrietando as propiedades. Porque iso é un deterioro urbano, o sea, para eles é máis, o sea, o que lle supón son cartos, o sea, deteriora o seu edificio e aparte teñen que gastar cartos en subsanar o problema que parte, pois, seguramente será do Concello, que non está ben compactada a terra, que o construíron mal, non o sei, eu non o sei, pero, a ver, o problema existe, hai no que subsanar. Bueno, insisto que non en todos os apartados, pero sí en algúns estábamos traballando, do peche experimental estivemos mirando que tomar e utilizar e queremos facelo antes. Si, claro, se vas a probar no remanente, non vamos a facelo, claro, un proxecto que se vai para un remanente, por eso queremos o compromiso para facelo daqui ao 31 de dezembro. Vale? Ali. Dígame a mí, a ver. Aquí. Nada. Ordenador. Yo digo ordenador. Ben, e a grabación que ao final creo que tamén funciona. Ben, votos a favor, entonces, vamos a primeiro votar a inclusión da emenda, votos a favor da inclusión da emenda. Inclusión por unanimidade, votos a favor da moción, e se aprova tamén por unanimidade. E facemos un pequeno descanso.